¿Qué tal? Buenos días. Paso a dar descontados los asuntos que elevaremos o pleno la semana que ven, que para nos merecen primera consideración de relevancia política. Elevamos una proposición de ley para regular a provisión da xefatura do servicio, de servicio nos Sergas. Nos pensamos que é necesario acabar co alto grado de discrecionalidade, en algúns casos de arbitrariedade. No momento das xefaturas de servicios é necesario regularos no sentido de que se estableza cal son os méritos que justifican en cada caso a xefatura de servicios. Nos pensamos que é positivo que o conxunto dos traballadores e as traballadoras saiban que as xefaturas de servicios se rexen tamén non solamente por criterios de confianza política ou de lealdade política personal, senón tamén nunha característica meritocrática. Por lo tanto, eso vai integrar a proposición de lei que nos levaremos ao Parlamento semana que ven. Levamos máis cuestións que teñen que ver co momento crucial que está vivindo o noso país. En canto a materia de medio rural, levamos unha proposición non de lei alrededor do Plan Estratégico de Galicia para o novo período da PAC. Como saben, estamos fortemente condicionados, tanto polo Brexit, a salida do Reino Unido da Unión Europea, supón tamén a minoración de fondos. En segundo lugar, a distinta estrategia que ten a Unión Europea neste momento con relación aos seus propios fondos comunitarios e, moi especialmente, o feito relevante tamén de como se distribúen e o cal son as directrices básicas de distribución dos fondos da PAC dentro do propio Estado. Nos queremos que, dentro da capacidade que ten o Estado para distribuir fondos, que señan as comunidades autónomas, que señan o seu país, o que teña o maior grado de competencia para poder facer a distribución de todos os fondos disponibles. En materia de emprego, levamos unha interpelación sobre o emprego no sector do automóvil. Estamos falando de 1000 persoas empregadas en Citroën que van quedar un ano na súa casa. O ERTE para nós é algo que é preocupante porque supón unha situación social ou socioeconómica para unha cantidade importante de traballadores e de traballadoras as que é necesario atender. Supón tamén para nós aproveitar unha vez máis este tema para reclamar un plan verdadeiramente industrial que supoña que todo o sector auxiliar do automóvil que vive alrededor, e xa non só alrededor de Citroën, sino que está incluso emancipado desta grande multinacional, teña un desenvolvemento acorde cas posibilidades que ten o noso país, o sur industrial de Galicia. En terceiro lugar, en materia de cultura, medio ambiente, levaremos unha cuestión que para non ser relevante. Como saben, recibimos un informe, ou recibiu a plataforma contra a mina de Touro un informe sobre ICOMOS, que como saben é unha organización non gubernamental que informa a UNESCO sobre o estado dos bens patrimonios da humanidade no Estado español, e que fixe un informe advertindo das graves consecuencias que tería para o Camiño de Santiago a materialización do proxecto da mina de Touro. Quero lembrarles que un informe semellante a este elaborado agora con relación ao Camiño de Santiago tuvo lugar fai aproximadamente 10 anos en Lugo e tivo un resultado, non? E que o propio ICOMOS advertira que a realización dunhas determinadas obras no cuartel de San Fernando para a construcción do auditorio na cidade de Lugo podría poñer en risco a consideración da muralla de Lugo como ben patrimonio da humanidade, precisamente polo tipo de obras que se querían acometer, o que supuxo que en aquel momento a Xunta de Galicia desestimase esa posible obra porque estaba posto en peligro un ben superior como era a declaración da muralla como patrimonio da humanidade. Ben, estamos nun suposto análogo ao que sucedeu en Lugo hai agora 11 anos. Ben, a pregunta que temos que facernos, bueno, neste caso, a pregunta que facemos ao goberno é como vai reaccionar neste caso. Vai permitir seguir adiante cun proxecto que a nivel patrimonial pode poñer en peligro o Camiño de Santiago como patrimonio da humanidade? A nos parece nos que sería dunha irresponsabilidade tan mayúscula que xa solamente este elemento por si solo debería dar lugar a desestimación do proxecto da mina de Touro, ademais de todas as consideracións que, como saben, a nivel medioambiental, a nivel social, se le han producido alrededor da mina durante todo este tempo. Finalmente, outro tema que é fundamental para nós, e por iso trasladamos e na sesión de control do goberno será a pregunta que mesmo lle dixa ao presidente da Xunta de Galicia, é que ten que ocultar o goberno de Núñez Feijóo con relación á xestión da sanidade pública. Despois desa farsa que foi a creación da Comisión de Investigación sobre os recortes e a privatización da sanidade, decimos farsa porque a pesar de que tiñamos a oportunidade reglamentaria aos grupos da oposición de actuar conxuntamente para pedir a súa creación, o que estamos vendo é unha obstaculización completa e continuada por parte do Partido Popular de que os grupos da oposición podamos facer o noso traballo. O que establece o título da comisión
é que se poda investigar sobre o acontecido no Parque da Estrada, sobre o acontecido con relación a hepatite C e en xeral o acontecido desde o ano 2009 en adiante ca privatización da sanidade pública e cos recortes na sanidade pública. E resulta que nos atopamos que despois das nosas dos nosos numerables xestos de xenerosidade como grupos de oposición recortando nosas pretensións iniciais de propostas de investigación, de propostas de comparecencia, de propostas de petición de informes, nos atopamos unha e outra vez co veto do Partido Popular, co veto de Núñez Feijóo. Un veto que, ademais, non está xustificado, sino é pola propia conveniencia do Partido Popular. Saben que o Partido Popular dixo que había dúas barreiras infranqueables. Dunha banda estaba que non se permitiría de ninguna maneira que os familiares da persoa falecida no PAC da Estrada pudesen declarar nesta comisión, e do outro lado se dixo que de ninguna maneira as persoas que están sendo investigadas no caso de hepatite C poderían comparecer no Parlamento. E a pregunta é, cal é o criterio do Partido Popular de Núñez Feijóo para tomar estas decisións? Decimos isto porque en casos como o accidente do Albia, os familiares das víctimas sí que están comparecendo nas comisións de investigación. Por lo tanto, non entendemos por que aquí non. E vostedes poderían dicir, bueno, iso no Parlamento Español, xa, pero que no caso do Marisquiño, outra comisión de investigación creada neste Parlamento o mesmo día que se creou a Comisión dos Recortes, resulta que o Partido Popular sí permite que as persoas afectadas polo accidente do Marisquiño podan comparecer neste mesmo Parlamento nunha comisión idéntica que a de Sanidade. Entón, a pregunta é, que lle fixeron os familiares da persoa falecida a Núñez Feijóo para que el vete a súa comparecencia. Parecenos moi dura esta situación, parecenos realmente dura esta situación. E non encontramos ningún criterio racional que explique esa diferencia de trato. Por que les poden decir, non nos gusta que as víctimas declaren en ningún caso? Bueno, bien, pero entonces, por que van vir no caso do Marisquiño e non van vir no caso da Comisión dos Recortes de Sanidade? Por que foron e por que están vindo no caso da Albia e non veñen neste caso? Por que viñeron no caso do IA 43 e non veñen neste caso? Por que o Partido Popular trata con diferente raseiro o caso do PAC da Estrada? Que ten que ocultar Núñez Feijóo na xestión do PAC da Estrada? Queríamos saberlo, porque é unha diferencia de trato injustificable. Acaso é que son máis víctimas as outras víctimas que estas víctimas? Acaso as víctimas dos recortes da sanidade pública galega son menos víctimas que as do accidente do Albia? Pois nos pensamos que non, que son todas víctimas. Son persoas que sofren injustamente unhas políticas e unha situación que nunca teria que ter sucedido. Eso que teñen en común unhas e outras. E por eso teñen o mesmo dereito a chegar ao seu punto de vista para que os diputados e diputadas tomemos nota do que las teñen que decir. Ou é que nos non somos as persoas encargadas de escoitar as demandas da xente? Ou é que nos non temos que facernos cargo do sufrimento da xente? Que é o que non se quere escoitar neste Parlamento? Cales son os efectos dos recortes? Cale a cara humana dos efectos dos recortes? Pretenden que solo falemos de números? Pois non, señor. Detrás dos números hai persoas, e nos queremos falar de persoas. Cando se forran 300 euros nun PAC para non ter un contratado un segundo equipo médico, hai consecuencias, e detrás dese número 300 hai persoas, e hai persoas que sofren, e hai persoas que pagaron moi caros eses recortes. Queremos escoitar as súas voces, queremos escoitar o que nos teñan que decir. Por que no Albia sí, e no caso do PAC non? Por que no Marisquiño sí, señor Feijóo, e no caso do PAC de Estrada non? Queremos saber iso, e iso será tamén, desde logo, algo que teñemos que preguntarles. En segundo lugar, outra contradición relacionada tamén con este caso, e é a negativa a que comparezan os responsables políticos das decisións que se tomaron debaixo do mando de Feijóo no caso de hepatite C. Ah, non poden vir a declarar o Parlamento, porque neste momento non poden, non é oportuno. Bueno, saben que pasou con eles, verdad? Concretamente con Félix Rival. Pois que veo a semana pasada comparecer a Comisión de Investigación do Marisquiño. E entón, para a Comisión do Marisquiño vale, pero para a Comisión da Hepatite C non vale. Poden declarar sobre o que fixeron no caso do Marisquiño, pero non poden declarar o que fixeron no caso de Hepatite C. Home, pois desde logo non queremos desmerecer a ninguna víctima, pero tantas explicacións merecen as víctimas do Marisquiño como merecen as víctimas de Hepatite C, tanto as persoas que viviron para contalo como as que xa non están entre nós. E parecenos unha falta de respeto enorme que se pasee a este señor en determinadas comisións e que non se deixe comparecer noutras comisións. Por que hai ese veto? Alguén nos pode explicar ese veto?
Ese veto é que está o tema baixo investigación judicial. Ben, pois quero informarles dunha cousa, que xa é o secreto a voces, e é que ninguna norma impide as persoas que están sendo investigadas a nivel penal comparecer nunha comisión de investigación. Ninguna. Ninguna, ninguna norma, nin regulamentaria no Parlamento galego, nin en ninguna lei de carácter procesal penal. Por lo tanto, ninguna razón hai para que esas persoas non veñan aquí e non comparezan. Que ten que ocultar Núñez Feijóo detrás dos responsables técnico-políticos da hepatite C? Ben, pois queríamos saber todo isto. E esta razón pola que nos formulamos o pleno da semana que ven nestes términos. Nos pensamos que isto é importante para a cidadanía de Galicia: emprego, medio rural, cultura, medio ambiente, sanidade, transparencia no nomeamento de altos cargos. Pensamos que a cidadanía está preocupada por isto e pensamos que nos debemos de darles unha solución aos seus problemas.